máis. Empezou, xa non tiña sudor, a lengua tiña como un pergamino, e dixo, ai, o que eu fixen, e vou morrer. Quixo dar volta, pero dou 4 pasos, xa non vía por onde iba, e dou un paso máis, non tropeza e cae. E cando estaba así afociñado no chão, mancar non se mancou, porque caes así na area. Pero pensou e dixo, e con que carallo tropezaría eu aquí no medio do desierto? E mirou así para atrás, e non ve salir a punta dunha cantimplora. E dixo, ia ter auga. E tiña auga. Dixo, ia estar fresca, e estaba fresca. E meteu un trago. Pero que a mí me recapacitou, dixo, pero sei o que quería era morrer. E colla a cantimplora así de mal xenio, ras, tirou con ela, e sin teclón. Pero vamos a ver. Se tiras unha cantimplora contra a area, nunca fai clón. Contra que pejaría? E mirou, e non veu salir así un pitorriño dunha lámpara. E dixo, Eloi, téñenme contado o conto moitas veces. Foi, colleu a lámpara, dixo, non a vou fregar. Vou na deixar aquí tal cual. Sale un xenio e dille, tes unha suerte. Son a única lámpara do desierto que van cansos de me fregar, nunca eu salgo fregándome. Solo se me dan un golpe cunha cantimplora medievaleira. Se me cago esta na conta. E eiche conceder un desexo, queiras, non queiras. Pois quero, xa está. Mira, teño bailado con canto tipo de muller hai no mundo, de todas as partes, menos cunha muller hindú. Nunca bailei cunha muller hindú. E quero bailar cunha muller hindú un paso doble. E quero como toca a Sintonía de Vigo. E quero que sea agora. A Sintonía de Vigo estaba tocando na festa en Filgueira, plum, desaparece da festa, toda a xente, extrañada, claro, mirando por ramistas. Pero vos non lle pagastes. E agora, como todos se veñen co camión, é botar e marchar. Non aparece a Sintonía de Vigo no medio do desierto. Menos mal que tocan en acústico. Calión de enchufar, nada non hai. Póñense a tocar un paso doble, non aparece unha muller hindú ataviada de velos, tapando a cariña hasta aquí. E sabía bailar o paso doble. E ponse a bailar con el tarara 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 tarara. E el chamaba ya a atención unha cousa. Miraba para a muller, facíase xa algo extraño na cara dela. Claro, xa caeu no que era. Ela tiña un lunar destes pintados aquí. E el tarara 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 tarara. E os de Lalín somos moito de tocar. E non se lle levantou unha mau, e non vai cun dedo ali á frente da muller, tarara tarara, e lle rasca ali, non lle toca o coche, carallo. E volveu para Lalín e contache isto todos os días porque xa non quiso morrer. Iso para que? Volveu no mesmo coche, ainda o ten. E iso contaron a min como chiste, non o é. De remate e de derradeira, vou contar un caso moi pequeniño, aproveitando o tema do que aquí maiormente se fala, que é o tema da lingua. Hoy están sendo horas. É breve. Hai anos fun eu con meu pai cargar un remolque de esterco a unha casa que queda na cima de Lalín nun lugar que lle chaman o Empalme. Chamanlle así porque ali hai un cruce de varias carreteras. E o señor que vivía na casa non me deixou salir do coche. Puxose monda á porta e eu baixei a ventanilla e díxome: aquí neste lugar vive un latoneiro que veu da provincia de Zamora e a xente non lle quería nada ben. Pero daquelas, cando a gente dicía algo, ti
atendías, porque sabías que despois deso viña unha explicación. E eu atendín e díxome que efectivamente ali naquel lugar vivira un latoneiro que viñera da provincia de Zamora e a xente non lle quería ben, non porque viñera de fora, non lle quería ben porque nunca, non é que nin quixera falar o galego, que iso daba igual, senón que non quería que ninguén lle falara o galego a él. E dicíanlle, home, pois pa mal sitio viñeches, porque moita xente non sabía falar máis co galego. E el abusaba da súa condición de latoneiro, e cando iba ás feiras e estaba el só e tiña que vender e a xente necesitaba das cousas que el vendía, se a xente non lle pedía en castelán, el non lles vendía, e se castrapeaba un pouco, cobraba llar máis. Por iso a xente lle colleu rabia. E un día na feira de Lalín, na feira do 3, estaban este latoneiro discutindo cun tratante de vacas. E a xente, ao velos discutir, iban pasando e quedábanse para ver que decían. Decía unha muller outro día na radio, todos nacemos pa espías, pero non nos profesionalizamos e acabamos en cotillas. E de arredor deles xuntáronse máis de 500 personas escoitando aquela disputa que tiñan, e entre elas o señor que mo estaba contando a min. Decíalle, cando este home como contaba a min chegou, o latoneiro ao tratante, cálleseme la boca, usted lo que es un ignorante, el gallego no sirve para nada, donde esté el castellano que se quite de delante. E decíalle o tratante, pero vamos a ver, home, eu así é todo penso, que o gallego como o castellano valen as dúas e valen po mismo, e ainda por riba, se foi o que a nós nos enseñaron, algo de cariño lle temos que ter, sáqueseme de aí, ya no lo quiero ni oír, usted es un burro redomado. E aí deronse conta de que tiñan tanta xente escoitándos, e aí a cousa collía moita gravedade. Por qué? Porque unha disputa cun público non é como unha disputa entre dous, porque se un perde, ou perde o outro, ou gana o outro, saben eles dous. Pero cando é en público, podes perder o creto por resto da vida se perdes. Iso enténdese fácil cun exemplo. Se un botón un peido na casa non pasa nada. Unha muller alá na Jolada botou un domingo un peido na misa e tuvo que ir casar a Buenos Aires. Iso foi certo. Entón, claro, do que deparara aquela discusión dependía o futuro deles a nivel social. Entón, o latoneiro, tratante, dixo yo ao latoneiro, pero mire, home, eu así é todo ainda lle penso que hai cousas que se lle dan dito en galego e non se dan dito en castellano. E aí o latoneiro ofendeuse todo. Como me dice usted que hai cosas que se dan dicho en gallego e non se dan dicho en castellano? Dígame una siquiera. E dillo o tratante, bueno, home, por logo, a ver se dá dito en castellano, eu xa non volvo comer máis pan. E o latoneiro soupo que vencera, e levantou un dedo ao aire e mirou para todo o mundo con soberbia, e dixo, bien fácil me lo pone, yo ya no vuelvo a comer máis pan. E dixo o tratante, pois come merda, carallo. E acabou esa discusión. E só unha cousiña máis que vos vou deixar aquí, por se alguén ten curiosidade. Como ben decían, eu traballei 10 anos nunha residencia e unha das miñas preocupacións era recoller de viva voz a memoria da xente coa que traballaba. Durante un ano estiven recollendo historias de amor, gravadas e transcritas